por delante del centro de salud Apolo Aramiñal, pidiendo los médicos que necesitamos y pedir un PA para la tarde, de 3 a 10 de la noche. Y no tenemos. Finalizar. Botón. Final. Cero usuario. Top fans. Top fan. Cambiar de cámara. Botón. Cambiar de cámara. Salió una noticia ahí hace un par de semanas de que quieren mira, se hablaba de poner un pack. Micrófono activado. Cambiar de cámara. Efectos. Botón. Micrófono activado. Botón. Es que estamos perdiendo derechos por todo. Cada vez pagamos más impuestos. Tenemos menos derechos. Para tener ese dinero. Eso es lo que pensamos. Ayer igual a mi Patricia no es. Un poco. Ellos buenos días, ¿no era? No, un rato para non mollar. Mirade, a situación está peor. Creo que peor, porque ahora tengo 5 médicos, pero un vai a estar por 3 meses que se vai a ir. O sea que vamos a quedar en fin. A verdade é que exactamente nos que poñían... Efecto. Micrófono activado. Botón. Que debemos de exigir o xente por unha sencilla razón. Porque os outros tamén están saturados. Entón, digamos aquí, con cualquier cosa, si teñen que repartir un cupo entre os outros, teñen menos tempo para atender. Eu creo que o digno sería non conformarnos con 6, senón seguir os 7. Esa é unha cosa que temos que creo, que temos que exigir. Temos que exigir o que realmente nos corresponde. E o que nos corresponde son 7. Que nos deixan con 6, e conformamos? Pois non. Eu creo que debemos de ter o 7. Porque as enfermeras están a montar. Entonces, a ver, acabamos de decir que a votar. E cando teñen alguén de outro grupo, teñen que andar pedindo, por favor, aos outros médicos, aos médicos que están, e lles asuden. O sea, claro, que lles asuden no seu traballo, e no traballo que teñen. Entonces, claro, que pasa? Ao estar só con 6 médicos están saturados. E non poden atendernos tan ben como realmente necesitamos que nos atendan. Eso por un lado. Por outro lado, o servicio de urgencias nos mandan ao PAC, e o PAC de Ribeira está saturado xa, e non nos atende. Entón non nos queda nada máis que o barbar. E tamén vais a saturar. Así que, isto vai cada vez de mal e peor. Entón, vamos a ter que tomar algunhas decisións para poder movilizarnos e que nos entendan, solo que nos entendan. E que busquen solución a isto da moda. Rianxos da igual que nós, está sin PAC, pero eles parece que van a ter un pouco máis fácil. Pero bueno, se a eles lle dan o PAC, se parece que yo prometeron de palabra, esperemos que despois non lo den a nós. Pero isto de esperar xa nos está cansando. Vamos a ter que vir bastantes venres aquí a protestar. E vamos a ter que facer outras medidas tamén para poder solucionar este problema que nos afecta a todos. Isto non é cuestión de color,
Esta é cuestión de sanidade. E a sanidade nos afecta a todos. Entón, a cousa está bastante mal. Hai un médico que vai a estar por 3 meses, pero despois se marcha. De esos 6, un vai a estar 3 meses. E despois marcha. O sea que vamos a quedar en 5. Ainda peor. E cando veña o verano e veña máis xente, isto vai a ser a catástrofe. Porque non vamos a estar nin atendidos. Quer dicir que eles van a estar saturados e nós non vamos a estar atendidos. Outra das cousas que tamén temos que reclamar, e que estou vendo, é que as citas para a primaria danlas dentro de 15 días. Pero vamos a ver. Ou máis, esos son os que estamos falando da segunda cita. Non estamos falando dos médicos de primaria. Cada 15 días. Se eu estou mal, hoxe non vou a estar 15 días aguantando ou que a cousa empeore, ou ir a urgencias. Saturo urgencias ou que as citas teñen que ser, non digo xa no día, pero o día siguiente teñen que ser, ou no día. Aí está, a ver. Eso é cuestión de administración, é cuestión de que nos faltan médicos e entonces están saturados e nos dan unha cita para 15 días. Vamos a ver, por moi pouco que sea o dolor, non vamos a aguantar 15 días. Entonces, cal é a solución? A que nos aboca eso? A ter que ir á privada. Que é o que realmente quere. Bueno, hai outra cousa, que tamén, pola que despois temos que luchar, é porque as citas de especialistas sean máis rápidas. Bueno, eso xa, pero mirad unha cousa, hai unha nova non, a nova do povo. Valedora do povo, que parece que está bastante implicada. Entón, é unha señora, non é unha conoto, ni moito menos, pero é unha señora que parece que está bastante implicada. Hai casos de xente que as mandan pola privada. E hai xente que non quer ir á privada, de seguridade social. Entón, se te quedas na seguridade social parece que te ponen, bueno, pois moito máis tarde. Pero hai xente que protestou na valedora do povo. E obrigoulle a seguridade social a poñerlo. Eu creo que unha das cousas que sí podemos facer, aquelas persoas que ofrecen, tanto os privados que son o Visa, bueno, esto que se chama Policlínico, a Esperanza, alguns ainda van a Quirón, a Pontevedra, algúns que non queiran ir á privada, sí poden poñer unha protesta na valedora do povo. Me parece que está bastante implicada no asunto. E que o protesta rapidamente e obliga a Seguridade Social a que teñen que coller a ese paciente. Entón xa pasamos de ser estudiantes a ser pacientes, que é o que realmente necesitamos. Así é como están as cousas. Xa sabedes que dentro de 3 meses vamos a ter os médicos, porque non se marcha, parece que non hai intención de repoñelo. Bueno, o máis importante é que loitemos non por ter 5, sino por ter 7. Claro que ao ter 7, isto tenemos que ir aquí máis cerca. A ver se seguiremos buscando. E temos tamén que concienciar a xente que está a noso alrededor de dicirle que nós aquí non estamos precisamente por ser un color determinado. Nós aquí só estamos por luchar por la sanidad para todos. A mí non me importa poñer a cara, creo que a nadie me importa poñer a cara, pero aquí estamos precisamente por unha sanidad boa, unha sanidad en dignidade, unha sanidade con todos os nosos dereitos. Aquí non estamos pedindo, non estamos regalando, estamos exigindo. Exigindo o que xa pagamos. A sanidade non é gratis. A sanidade págase con nosos impostos. E como se paga con nosos impostos, non é gratis, ainda que non teñamos que pagar cando vamos ao hospital ou cando vamos a unha consulta. Xa temos pagada, xa pagamos con nosos impostos. Que non nos crean que nós non estamos aquí, o Estado non regala nada. Non nos regala nada. Xa traballamos nós e xa non nos quitan os nosos impostos. Se víamos as facturas da privada, as facturas que costan unha enfermedade ou un tratamiento, entonces sabíamos o que estamos pagando. Pois eso todo xa o pagamos con nosos impostos. Por lo tanto, non estamos
nin rogando, nin pidindo. Estamos exigindo o que realmente nos corresponde. Como personas que somos dun Estado que ten unhas últimas boas. A sanidade gratuita e universal. Seguiremos pidindo e rogando, seguiremos sobre todo luchando para que esta sanidade sea universal e gratuita para todos os que estamos aquí. Eso é a a ver se conseguimos máis firmas. Pagamos por 1000 e pico, mas sin contar as das farmacias e sin contar as que chegaste de noche. Creo que debemos meter bastantes firmas para mandarles ao valedor do povo. Primeiro mandarles a semana, esperaremos 15 días máis para ver se se recupera, si temos máis firmas. Gracias a todos por estar aquí e seguiremos luchando. Sanidad pública. No lo pagué. No sé si me encantará. No sé si va a ganar un sanidad pública o algo. Te damos la bienvenida al chat en directo. Mostrar menú, habilitar retoque, botón, elige una pegatina, efectos, micrófono, cambiar de cámara, top fans, botón, 16 usuarios 0 me gusta. En directo 12 minutos 13 segundos, finalizar, botón. En directo, finalizar, botón. ¿Seguro que quieres dejar de emitir en directo? Encabezamiento. Cancelar, terminar, botón. Cancelar, terminar, botón. Cancelar, terminar.